Bájatele, faime caso, vaite pa cama, apájatele o mellor xa. Voltando sempre ao mesmo lugar, a mesma xente que gritando está. Como a vida pasa de longo e o reloj non vai para atrás, caendo tempo que se escapa dos dedos, que a marea que se escurre tras mans. Son os sábados cando estamos xuntos, para un pouco máis. O motivo desta cadea humana, que é a primeira vez que se realiza e no sucesivo vai ser un acto anual colocado na senda do Día da Patria Galega para reivindicar tanto a repatriación dos militantes e presos e presas como a súa liberdade, pois o motivo básico é a denunciar diante da sociedade galega a existencia dunha situación de excepcionalidade absoluta no que fai respeito a dereito, porque, estamos falando de persoas que son deportadas do seu país cando a Constitución española, a Lei Xeral Penitenciaria e multitude de convencións internacionais que existen indican que toda persoa presa debe cumprir condena nunha prisión próxima do seu domicilio, non? Neste caso, xa digo, estamos nunha situación de excepcionalidade legal, porque este dereito, que xa digo que é un dereito constitucional e está reconocido internacionalmente, non está sendo respeitado, non? É curioso que o Estado español non recoñeza a existencia de presos e presas políticas e ao mesmo tempo estesa aplicando unha serie de medidas que son absolutamente excepcionais que non se aplican a ningún outro tipo de preso, non? Xa desde a propia clasificación penitenciaria que teñen, o feito de estar dispersados, as condicións internas de isolamento, de privación absoluta de liberdade. Teñamos en conta que neste momento hai persoas que levan 3 anos presas sin ter tido un xuízo. O Estado decreta unha prisión preventiva e até 4 anos pode privar de liberdade unha persoa a pesar de non ter sido xulgada, non? Entón o objetivo destas movilizacións son, como decía, dar a coñecer esta realidade, porque os medios de comunicación de masas, La Voz de Galicia, Faro de Vigo, El Correo Gallego, a Televisión Autonómica, etcétera, etcétera, son absolutamente opacos para que se coñezan esta realidade. Sei sabendo que che pete na cara, abri la porta da celda unha vez máis.
patria! Fora as forças do ocupados! Fora as forças do ocupados! Fora as forças do ocupados! A tres compromisos. Primeiro, o compromiso solidario e activo con todos aqueles homes e mulleres que sexan represaliados por traballar na construción nacional deste país, por defender un futuro de soberanía nacional para Galiza e por respostar as agresóns que como pobo somos obxecto. Un compromiso que debe estar por cima de siglas e que resumimos na proclama: cuando represalian a un ou a unha de nós, represalianos a todas. Segundo, o compromiso de firmeza, porque sabemos que o único objetivo da represión española é dobrar as nosas vontades e forzar claudicacións e renuncias. Frente á represión chamamos vos a sermos todos e todas un único home, unha única muller, e dicer ben alto, como dixo no seu día un grande nacionalista galego, que seguen a ser uns imperialistas fracasados. Último, para alén da represión e das dinámicas de autodefensa as que esta nos obriga, o compromiso militante diario con a construción e a libertación nacional e social deste país. Cada un e cada unha de nós, desde o seu ámbito, a súa cidade, a súa vila, a súa parroquia, o seu posto de traballo, cada grao de area que se achega é imprescindible, porque o que construímos e defendemos cada día é tamén unha forma de avanzar para ese futuro de soberanía e independencia e de facer que fracase a represión. Compañeiros e compañeiras, berrei con nós: viva o Día da Patria! Viva! Vivan os presos e as presas independentistas! Viva! Denantes mortos que esclavos! Viva! Viva Galiza Seibe!